ás 9 horas no Salón de Plenos. Empezamos ca parte resolutiva do Pleno. A primeiro punto é a aprobación se procede dos borradores das actas de sesións anteriores. Pleno ordinario do 31 do 1 do 2019 e pleno extraordinario do 8 do 2 do 2019. Unanimidade, sí. Unha abstención. Pero dices efectos de no votar ahora. Pensaba que era El segundo punto del orden del día es resolución del recurso de reposición frente a la aprobación definitiva del proyecto de expropiación del 5/18 UA23. Dictaminado pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais do Pleno celebrado día 25 de febreiro de 2019, sométese a consideración do Pleno se procede en primeiro punto estimar o recurso potestativo de reposición interposto por don Juan Manuel Ojea de Castro mediante escrito presentado no Concello data 4 de decembro de 2018 frente ao acordo plenario data 31 de outubro de 2018 de aprobación definitiva do proxecto de expropiación urbanística polo sistema de tasación conxunta para execución das obras de urbanización e equipamento deportivo na UA 23. No relativo ao recoñecemento da superficie da finca número 4 do procedimento, que na realidade de 1.801 metros cuadrados fronte aos 1.553 metros cuadrados reflectivos no proxecto de expropiación. En consecuencia, proceder ao pago da cantidade pola diferencia de 248 metros cuadrados. Segundo lugar, notificar a presente resolución ao interesado con indicación de contra a mesma poder interpoñer recurso contencioso administrativo no prazo de 2 meses a contar dende o día seguinte á notificación. Terceiro punto, dar traslado presente acordo ao xurado de expropiación de Galicia os efectos de facer constar o aumento da superficie da finca. Intervención. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? No, unanimidad. Sí. Sí. Abstención del Bloque Nacionalista Galego. O punto número 3 do orden do día é recurso de reposición interposto por doña Laura Ribeiro Pérez contra a aprobación definitiva do proxecto de expropiación para a execución das obras do paseo fluvial en torno Marses, Río Seixedo, Arteixo. Expediente 3/18. Dictaminado igualmente pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais do Pleno celebrado día 25 de febreiro de 2019, sométese a consideración do Pleno o seguinte acordo. Primeiro, desestimar o recurso potestativo de reposición interposto por dona Laura Ribeiro Pérez mediante escrito presentado no Concello de data 4 de febreiro de 2019 fronte ao acordo plenario data 28 de decembro de 2018 de aprobación definitiva do proxecto de expropiación para a execución das obras do paseo fluvial nos entornos do marxe do río Seixedo en Arteixo no relativo á expropiación do resto da finca número 5 da relación de bens que queda entre o trazado do paseo e o río, por non resultar acreditada a titularidade da finca a favor da recurrente. Segundo lugar, notificar a resolución ao interesado con indicación de que contra a mesma poderá interpoñer recurso contencioso administrativo no prazo de 2 meses. Procedemos tamén á votación. Votos a favor? Abstencións? O punto número 4, na mesma liña que co anterior, recurso de reposición interposto por don Manuel Piñeiro Pazos contra a aprobación definitiva do proxecto de expropiación para a execución das obras no paseo fluvial en torno Marses, Río Seixedo. É o mesmo, expediente 3/18. Dictaminado pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais do Pleno, sométese a consideración primeiro, desestimar o recurso potestativo de reposición interposto por Manuel Piñeiro Pazos mediante escrito presentado no Concello de data 5 de febreiro de 2019 frente ao acordo plenario data 28 de decembro de 2018 de aprobación definitiva do proxecto de expropiación para a execución das obras de paseo fluvial en torno a marxes do río Seixedo en Arteixo no relativo ao cambio de trazado do proxecto no tramo que transcurre pola finca número 11 do proxecto de expropiación. E segundo, estimar o recurso potestativo de reposición interposto no relativo á solicitude da expropiación total da finca en virtude do disposto no artigo 23 da Lei de Expropiación Forzosa por resultar antieconómica para o propietario a conservación da parte da finca non afectada, pasando a ser unha superficie expropiada a un total de 1.605 metros cuadrados. Terceiro e último, notificar o interesado. Procedemos a la votación. Votos a favor? Abstencións? O punto número 5 é modificación da ordenanza número 41 de verteduras do Servicio Municipal de Saneamento do Concello de Arteixo. Dictaminado
examinada pola Comisión Informativa celebrado o día 25, sométese a votación o seguinte punto. Primeiro lugar, aprobación inicial da modificación da ordenanza número 41 de verteduras do Servicio Municipal de Saneamento, que consiste na incorporación do apartado 4 do artigo 14, cuxo contido se transcribe de forma literal. En segundo lugar, aprobar o texto refundido. En terceiro lugar, expoñer o expediente de información pública e audiencias interesados por un plazo de 30 días para que poidan presentar reclamacións ou suxerencias que estimen oportunas, e de producirse serán resoltas pola Corporación, podendo a tales efectos consultar o expediente na sede do Concello de Arteixo, así como dar traslado a Deputación Provincial da Coruña, a Administración do Estado, o Departamento competente da Comunidade Autónoma, a razón cada un das súas respectivas competencias. Cuarto lugar, entender automáticamente elevado definitivo o acordo ata entón provisional, sen necesidade de novo acordo plenario, no suposto que non se tiveran presentado ninguna reclamación ou suxestión. Quinto lugar, publicar no Boletín Oficial da Provincia da Coruña o acordo definitivo elevado o acordo ou provisional elevado automáticamente a definitivo. Sexto lugar, remitir a Administración do Estado á Comunidade Autónoma no prazo de 15 días desde a aprobación copia do acordo definitivo e copia íntegra do texto da modificación da ordenanza. Sétimo, dar traslado á entidade pública Augas de Galicia do acordo de aprobación definitiva da modificación da ordenanza número 41 de vertedura do Servicio Municipal de Saneamento. E, por último, facultar ao señor alcalde presidente do Concello de Arteixo tan amplamente como sea posible para levar a puro e debido efecto o presente acordo plenario coa posibilidade de suscribir e remitir toda clase de documentos e oficios. Procedemos. ¿Alguna intervención? Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Unanimidad. El punto número 6 es aprobación definitiva do procedimento de expropiación denominado Senda Peonil Carretera C552 entre Quinto Pino e Maceira. Sometes a consideración do Pleno previo tamén da Comisión Informativa formular e prestar a aprobación definitiva a relación concreta, individualizada e valorada dos bens a expropiar para a execución da obra segundo a relación que se incorpora no propio acordo. Segundo lugar, declarar a necesidade de ocupación dos concretos individuais bens e dereitos descritos no apartado anterior e declarar iniciado o expediente expropiatorio nos termos da Lei de Expropiación Forzosa. Terceiro, publicar o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia, nun dos diarios de maior tirada da provincia da Coruña e do tabuleiro de anuncios do Concello de Arteixo, coa notificación individual a cantas persoas aparezcan como interesadas. Cuarto punto, facultar ao Concello de Área de Obras e Servicios tan amplamente como sexa necesario para levar a puro debido efecto o presente acordo municipal. Quinto, dar conta do presente acordo á Concellería de Obras e Servicios Municipais para o seu coñecemento, toma en consideración e tramitación, no seu caso, do procedimento de inclusión dos bens no inventario de bens e dereitos do Concello de Arteixo. Procedemos entón á votación. Sí, dime, Charo. Procedemos entón á votación. Votos a favor? No informe. Pero non traslada un acordo. No informe, non traslada un acordo, non? Eso foi... E outro, se queredes, recollémolos. De Barrañán é un proxecto ordinario que se tramita, o sea, eu creo que vai unha... Un copia todo. Votado non non. trasladan al acuerdo, que é lo importante. No, o acordo non. O acordo está ben. Vale. Procedemos a la votación. Votos a favor? O punto número 7 é a aprobación se procede do convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e os concellos de Arteixo, Culleredo e A Coruña para a coordinación dos servizos de transporte público das súas competencias destino orixe na Zapateira. Dictaminado igualmente pola Comisión Informativa, sométese a consideración do Pleno a dar aprobación ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e os concellos de Arteixo, Culleredo e A Coruña para a coordinación dos servizos de transporte público das súas respectivas competencias con orixe e destino nas urbanizacións da Zapateira e dos anexos ao mesmo, o que se acompaña a memoria justificativa da Alcaldía de data 20 de febreiro de 2019, segundo o texto que se incorpora literalmente no acordo. En segundo lugar,
dar traslado á Dirección Xeral de Mobilidade da Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galicia, así como os concellos da Coruña e Culleredo. Terceiro lugar, dar traslado ao Departamento Municipal afectado polo contido do acordo. E cuarto e último, facultar ao señor alcalde para suscribir todos os actos tendentes á formalización do presente convenio. ¿Alguna intervención? No. Ou agora sí. Moitas gracias, señor Teniente Alcalde. Simplemente facer unha pequena reflexión sobre un tema que nos debería de preocupar a todos. Está ben, evidentemente, este grupo vai a votar a favor deste convenio de colaboración para facer que esa comunicación entre os tres concellos e estas urbanizacións pois sexa posible vía o bus urbano da cidade da Coruña, pero facer un chamamento porque xa é a segunda cuestión que compete a este concello. Na primeira foi pois a entrada do bus número 6 na parroquia de Pastoriza, no núcleo de Meicende. Facer un chamamento porque dá a sensación de que vamos poñendo pois simples parches nun problema evidente que é o problema do transporte metropolitano na Coruña, e non entramos ao fondo da cuestión, que é precisamente poñer en marcha un sistema de bus metropolitano que sexa pois axeitado para os concellos que compartimos ese cinturón da gran cidade da Coruña. Eu creo que deberíamos de ser un pouquiño máis chegar un pelín máis aló, de ser, ademais, Arteixo pois un dos concellos que probablemente máis necesite a posta en funcionamento dese servicio metropolitano de transporte que fixese que a empresa pública da Coruña pois convertirse en unha empresa metropolitana, e, polo tanto, facerlle un chamamento ao concello de que faga todo o posible para participar e para involucrar os resto dos axentes do resto dos concellos para facer posible que non estemos cada un facendo pois a nosa guerra pola nosa conta, e que realmente a solución pasaría en moitos casos pois por consorciar e por facer un sistema de transporte público en toda a comarca que fixese que se pudiera conectar Arteixo co centro da Coruña e non ter que estar facendo pois saltos que son máis que salvables coa posta en funcionamento dun transporte metropolitano, que eu creo que sería unha das grandes cuestións que debería de estar encima da mesa para todos os concellos da nosa comarca. Nada máis. Bueno, decir la importancia que tiene el acuerdo de este convenio. Es un convenio con 3 ayuntamientos. Creemos que es un convenio importante, positivo, altamente demandado también por los vecinos de la zona de Montegolf y la zona de las urbanizaciones de Culleredo. Y bueno, la posibilidad de introducir o alargar la línea, en este caso del bus urbano de Coruña, pues viene un poco a refrendar también pues la ratificación del convenio firmado con la introducción de la línea de Meicende, y sobre todo por una apuesta decidida por el transporte público. El éxito de funcionamiento de la línea de Meicende, donde bueno, pues hay una gran cantidad, aumentaron muchísimo los viajeros. Hay muchísima gente, no solo de Meicende, sino incluso de Arteixo, que desplazan desde Arteixo hasta la zona de Meicende, aparcan su vehículo privado en el entorno de la avenida Butano y después utilizan el transporte público para entrar en Coruña. Yo creo que eso es un objetivo que nos tenemos que plantear todos, ¿no? Estamos trabajando intensamente en ese sentido con la puesta en funcionamiento del bus circular Arteixo, que comunica las zonas urbanas, y pues un poco en los próximos meses van a estar ya funcionando, que es una de las zonas altamente demandadas y que las parroquias rurales tienen una carencia de transporte público, de este transporte interparroquial a demanda, con expediciones importantes y sobre todo dando servicio a los vecinos, ¿no? Creemos que en ese sentido debería ser un objetivo prioritario de toda corporación potenciar lo que es el transporte público, potenciar ese servicio que a día de hoy no tienen tampoco los vecinos en la zona rural. Y bueno, pues nuestra apuesta con el funcionamiento de 2 microbuses, uno para la zona norte y uno para la zona sur, pues yo creo que va a dar servicio y vamos a conseguir en ese sentido que cualquier vecino que viva en la zona rural pueda desplazarse
interese para Arteixo y a partir de ahí coger pues un poco con la actual compañía que hay expediciones continuas al centro de Arteixo y al final pues dar la alternativa de dejar más el coche en casa y utilizar más el transporte público. Un vecino que viva en la parroquia de Monteagudo por 86 céntimos va a poder desplazarse al centro de Coruña, ¿no? Y yo creo que eso es un servicio que aporta calidad y que, bueno, pues a lo mejor es el objetivo prioritario de todos nosotros. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? E o punto número 8 é proposta de cambio do nome do Parque do Quinto Pino. Queremos un pouco propoñer que a partir de un pouco estos días pues, se poda chamar Fernando Bardanca. Sometes a consideración do Pleno da Corporación, en primeiro lugar, adicar o Parque do Quinto Pino na parroquia de Pastoriza a memoria de don Fernando Bardanca Ogando, poñéndose o seu nombre, segundo notificar este acordo don Iván Bardanca Miragalla como promotor desta iniciativa. Dar traslado deste acordo á Dirección Xeral de Catastros aos oportunos efectos. Alguna intervención? Sí. Sí, moi brevemente. Imos, evidentemente, a votar a favor, como xa fixemos na comisión, trasladar dende este grupo político noso pésame a familia, amigos e veciños de Fernando Bardanca e deixar recollido nesta acta da sesión plenaria o que comentamos outro día tamén na comisión. Eu creo que estábamos todos de acordo intentar por todos os medios que cando sexa posible, evidentemente, facer este tipo de homenaxes ou recordos en vida e non recoñecer pois, determinados méritos como deste veciño ou accións unha vez teñen falecido. Moitas grazas. Sí, un pouco na liña, porque creo que outro día tamén comentamos algo similar ao que está dicindo Charo, por tanto xa non me reitero, fago tamén súas as palabras para o BNG e tamén un pouco na liña do que comentamos outro día na comisión, o feito de que de algún xeito na ordenanza que temos se regule este tipo de circunstancias, porque creo que sería positivo, non? Grazas. Sí, simplemente anunciar o voto positivo do Grupo Socialista a esta mención ao amigo, podemos chamarlle o amigo porque algúns gozamos de ter a súa simpatía e disfrutar desa sonrisa sempre presente na súa cara e, polo tanto, darlle un abrazo agarimoso á familia e un abrazo agarimoso a todos os veciños do Quinto Pino que fixeron posible pois que a súa implicación na vida social deste barrio pois sexa refrendada con esta mención no parque infantil do seu barrio. E tamén poñer de manifesto o que decía Silvia, decía Charo que é moi necesario que facer as modificacións axeitadas dentro da ordenanza para que podamos pois poñer un poquinho de sentido pois aos nomeamentos, ás mencións honoríficas que podamos facer dende este Concello que ahora mesmo pois está un poquinho no aire e que debería pois un poquinho de buscar unha regulación para que puidéramos pois facelo dun xeito un poquinho máis profesional, por decirlo así. Simplemente pois un recordo agarimoso para Fernando e todo o noso cariño para a súa familia. Pues también un poco pues en este caso, pues hacer una mención especial a Fernando Bardanca, una persona que sí que dinamizaba, se preocupaba muchísimo por lo que es el barrio del Quinto Pino. Bueno, ha habido una recogida de firmas importante, más de 180 firmas, un poco de los vecinos del Quinto Pino, pues que querían hacerle un poco, pues tener este pequeño homenaje. Aunque sabemos que vamos a estar en periodo electoral continuado, yo sí que os propondría que, bueno, pues acordemos un día para, bueno, pues ir todos los grupos de la corporación, hablar también con la familia y los vecinos de allí del Quinto Pino y, bueno, pues ponerle una placa para hacer ya efectivo y oficial lo que es el nombre del Parque del Quinto Pino, ¿no? Sabemos, bueno, sí. No, hombre, no. Yo creo que ahora hablamos. Si estamos todos de acuerdo, yo creo que es bueno. Vamos todos allí, todos los grupos, y un poco, pues, le hacemos esa
esa mención honorífica a Fernando y, bueno, pues un poco trasladarle pues un poco nuestro sentimiento a la familia y a muchos vecinos que vivían allí en el entorno, que lo apreciaban y que la verdad que fue una persona que trabajó mucho por el Quinto Pino, también por la parroquia de Pastoriza, y bueno, pues yo creo que esto es positivo y es un grato recuerdo y bueno, pues tenerlo en la memoria. Una persona que se fue relativamente joven y bueno, pues bueno, nos parece una buena iniciativa y agradecemos el apoyo de toda la corporación. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Bueno, tenemos que hacer un pequeño receso, Silvia.
Bueno, continuamos el pleno. El punto número 9 es unha moción institucional en relación á conmemoración do día 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Entón, se presentou, unha moción, Silvia presentou un acordo de texto que están de acordo todos os grupos e, bueno, vamos dar traslado á secretaria do Concello para que lea todo o que o texto íntegro, sí? A incorporación das mulleres ao mercado laboral, a permanencia do emprego e as súas condicións de traballo aínda están lonxe de producirse en condicións de igualdade. As estadísticas seguen demostrando unha realidade desigual nas retribucións salariais, na promoción profesional, no acceso a sectores e ámbitos aínda fortemente masculinizados, así como tamén a presenza nas esferas de decisión. Este escenario contribúe certamente á persistencia dos estereotipos de xénero, de aí que sexa preciso traballar a favor dun cambio cultural e de valores que modifique as actitudes e os roles que sustentan a desigualdade de xénero. A fenda salarial en Galicia é do 23%, pois mentres o salario medio anual dos homes estímase en 20.243 euros, o das mulleres o chega aos 15.730, ao que hai que engadir que os contratos a tempo parcial, temporal e discontinuo son maioritariamente femininos. A poboación de mulleres asalariadas con contrato temporal ven aumentando desde o ano 2014. Os datos oficiais da EPA indican que chega case ao 30% e que repercute na baixa cotización, soldo, prestación do paro e das pensións. A isto temos que engadir que o 68,9% da poboación subempregada na provincia de Coruña eran mulleres e maioritariamente nos sectores servizos fortemente feminizado. Na provincia de Coruña, 3 de cada 4 persoas con contrato temporal son mulleres. Un dos grandes retos para os vindeiros anos é a conciliación da vida personal, familiar e laboral e a corresponsabilidade no ámbito doméstico e familiar. A desigual repartición de responsabilidades de cuidados e tarefas do fogar constitúe un dos principais obstáculos na que a participación, permanencia e a promoción das mulleres na esfera laboral se produza de forma plena porque estas tarefas adoitan recaer nas mulleres. A conciliación e a xestión de traballos e de tempos é un problema que debe ser resolto tanto por homes como por mulleres e debe ser facilitado e impulsado polas distintas administracións. As empresas introducen de xeito voluntario no seu ordenamento interno cada vez en maior medida plans de igualdade con apartados específicos adicados ás medidas de conciliación. As medidas tanto de conciliación como de racionalización horaria teñen sen dúbida efectos máis positivos sobre a calidade do emprego e o benestar social. Está demostrado que as políticas de igualdade e, nomeadamente, as medidas de conciliación poden ser un importante alento ás políticas demográficas. Sen conciliación e corresponsabilidade non hai posibilidades de desenvolver políticas demográficas sustentables e realistas. Ademais, é fundamental seguir apoiando o liderado feminino e a presenza das mulleres en todas as esferas da sociedade, incluindo os postos de decisión e influencia, a vez que compre seguir traballando para derrubar os obstáculos que dificultan a incorporación en condicións de igualdade e a promoción profesional das mulleres en ámbitos como o da ciencia, a cultura ou o mundo do deporte. Por todo isto, un ano máis ante o teito de cristal e a temporalidade, ante a precariedade laboral e a feminización da pobreza, se reivindica a incorporación de pleno dereito ao traballo de calidade, conseguindo unha significativa mellora da posición das mulleres no ámbito laboral, permitindo desenvolver proxectos vitais dignos e autónomos. Non se pode esquecer tamén que a expresión máis extrema de desigualdade existente entre mulleres e homes do mundo é a violencia de xénero. A eliminación das violencias machistas contra as mulleres é un reto de toda a sociedade, unha tarefa conxunta que require unha actuación unitaria e a máxima coordinación, colaboración e cooperación. Por outra parte, é preciso falar de consumo, porque nin neste ámbito existe unha igualdade real. O consumo é outra das ferramentas do capitalismo. Asóciase a un modelo estético baseado no sufrimento dos corpos das mulleres, corpos que non poden seguir sendo mercadorías nin obxetos, nin reclamos en máis dos mercados globais. Próximo 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, o movemento feminista, co apoio de organizacións e colectivos políticos, sociais e sindicais, convoca unha folga internacional feminista. Unha convocatoria de denuncia fronte ás desigualdades, ás discriminacións e ás violencias estruturais que sofren máis da mitad da poboación mundial, as mulleres. Pero tamén de reivindicación dun novo modelo social, xusto, democrático e igualitario. Unha folga máis necesaria que nunca, xa que os avances que se lograron no noso país, grazas ás medidas impulsadas polas feministas nas políticas de igualdade, están a verse ameazados. É obriga desta corporación a apoiar a convocatoria de folga do próximo 8 de marzo, unha folga que tomará as rúas con amplas accións de reivindicación, amosando que, se as mulleres paran, para o mundo. Por todo anteriormente exposto, propónse a consideración do Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, Los dos primeros, ¿verdad? Sí.
apoiar activamente a folga feminista do vindeiro 8 de marzo e, en segundo lugar, adoptar as medidas necesarias para garantir o exercicio do dereito de folga por parte de todas as traballadoras do Concello que desexen sumarse á reivindicación. O punto número 11 é moción institucional relativa á moción presentada pola representación do Comité da CIGA no nome do Comité de Empresa Ferroatlántica Sabón en relación á situación da planta ferroatlántica Sabón Arteixo. Temos aquí varios representantes da empresa ferroatlántica. Vamos a convidalos a que veñan aquí a xunto nós, que sexan eles os que lexan un pouco esta moción institucional. No. Sí, vale. Ben, pois, bo día a todas e a todos. Primeiro agradecer tanto ao alcalde como aos portavoces de todos os grupos municipais prestar atención á problemática que arrastra a industria galega, especialmente, e, últimamente afincada na provincia da Coruña, en empresas como Alcoa e Ferroatlántica. Esta última, como ben saberedes, vai implantar un ERE a partir de marzo, un ERE que vai afectar as plantas de Cee, Dumbría e a de Sabón, e que xa está afectando outras empresas que, de alguma maneira, pois surten e traballan nestas plantas. E, por eso estamos aquí, non? Para todos os apoios son necesarios e suficientes para impulsar estas medidas que a CIGA de alguma maneira quere impulsar con estas propostas en defensa do tecido industrial e dos postos de traballo. Entón, de seguido, paso a ler a proposta. As industrias electrointensivas son as que dependen en moi grande medida da electricidade para o seu proceso productivo. Por iso, calquera variación significativa ou incerteza sobre os prezos da electricidade afectalles dun xeito directo. Unha parte destas industrias estiveron acollidas anteriormente á tarifa G4. Eran as que tiñan un só punto de conexión superior a 100 megavatios e unha utilización da potencia contratada superior a 8.000 horas anuais. Tiña contraprestación da interrompibilidade, sen compensación económica, pero garantíalles un prezo estável da electricidade. Esta tarifa G4, igual que outras tarifas integrais, foi eliminada, pasando estes grandes consumidores ao sistema de interrompibilidade como compensación para seguir mantendo un prezo da electricidade que lle permita seguir mantendo o seu proceso productivo. Dende o ano 2013, estas industrias electrointensivas e outras veñen participando na poxa anual do sistema de interrompibilidade, que é un procedimento de xestión da demanda eléctrica, pero estas poxas anuais, unha sorte de roleta rusa, pon en cuestión os necesarios investimentos para a modernización destas industrias, que teñen unha grande dependencia do prezo da enerxía. Este método tamén provoca unha competencia desleal entre empresas do mesmo sector productivo, que a partir das poxas teñen prezos moi diferentes da electricidade, pois a súa filosofía, claramente neoliberal, é considerar a electricidade como un ben consumo máis e non como un ben básico. Outro singular aspecto perverso é que pode ser utilidade para algunha empresa que pretenda pechar ou reducir centros productivos, pois será fácil argumentar a condición de despedimentos por causas obxectivas, coa excusa de ficar fora do prezo necesario de electricidade necesario por culpa da poxa. Na Galiza, o sector enerxético é estratégico, polo que representa no Produto Interior Bruto e por ser un factor relevante para a produción industrial. Somos excedentarios en enerxía eléctrica, soportamos os custes sociais e medioambientais desta actividade, non podendo favorecer os prezos a industrias afincadas no país. Non estaría de máis que a Xunta observase como o Goberno vasco foi quen de acadar prezos enerxéticos máis baixos para a súa industria e co apoio do Goberno central. Por este motivo, resulta difícil explicar socialmente que non se toman novas iniciativas, como no seu día fixemos coa ILP ou como esta, na defensa da industria galega. A CIGA
propón a aprobación dunha nova regulación máis xusta e equitativa, que recoñece o estatus da industria electrointensiva coa creación dunha tarifa industrial estável, con variacións predicíveis, a que se podan acoller os grandes consumidores baixo o cumprimento dunha serie de requisitos de consumo, potencia contratada e disponibilidade de interrupción de suministro, se for preciso para a xestión da demanda e prezos do sistema eléctrico. E bon, as liñas desta proposta serían as seguintes. Modificar sustancialmente o sistema de tarifas eléctricas para as industrias electrointensivas, liberándoas de pagar as peaxes que non teñen unha relación directa co funcionamento do sistema eléctrico. Primas renováveis, custes extrapeninsulares, pagos capacidade, segunda parte do ciclo de combustible nuclear e déficit tarifario. O custe destas peaxes non abonadas polas industrias electrointensivas que deciden acollerse a este novo sistema tarifario non serán asumidas polo resto de consumidores, senón polos orzamentos do Estado. Por esta rebaixa no prezo da tarifa eléctrica, co esforzo social que supón pasar estas peaxes aos orzamentos, as industrias electrointensivas terán obriga de inversións e melloras nos procesos produtivos para manter e ampliar o nivel de emprego directo. Así mesmo, respecto á mellora nas condicións laborais e sociais nos convenios colectivos que deberán ser actualizados, como mínimo, co IPC anual. A Administración Pública comprobará previamente e as empresas acreditarán fiablemente o cumprimento destas obrigas. A SEMADE, para producir unha rebaixa xeral no prezo da electricidade, sen que repercuta no funcionamento do sector eléctrico, haberá que retirar do mercado maiorista POL as centrais hidráulicas e nucleares, que pasarán a cobrar por custes recoñecidos aprobados a proposta da Comisión Nacional dos Mercados e Competencia. Con cargos orzamentos do Estado, as industrias electrointensivas terán a máxima compensación permitida pola Unión Europea por CO2, por competir con industrias semellantes instaladas noutros lugares do mundo onde non se limitan as emisións de dióxido de carbono. Até a entrada en vigor desa nova tarifa, é urxente e inaprazável manteránse, pero só con carácter transitorio, para as industrias electrointensivas as poxas anuais da interrompibilidade, mantendo a media dos importes dos últimos anos cos mesmos bloques e recuperando o preaviso de parada de 2 horas. E por todos estes motivos, solicítase neste pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instamos ao Goberno galego e ao Goberno español a que se constitúe unha mesa de traballo onde estean presentes todos os sectores afectados sen exclusións e transparente, para devolver o Estatuto da Industria Electrointensiva, para desenvolver, perdoar. Segundo, instar ao Goberno español a que se vayan efectivizando de inmediato estas medidas nos orzamentos xerais do Estado para o 2019, en paralelo á aprobación a maior brevidade posible en un prazo máximo de 4 meses da regulación completa dun marco enerxético estável para a industria electrointensiva. E terceiro, manifestar o apoio da Corporación Municipal á proposta sobre a tarifa eléctrica para a industria electrointensiva, anteriormente exposta, e dar traslado do mesmo á Presidencia do Parlamento de Galicia, portavoces parlamentares e Presidente da Xunta de Galicia. E bon, ata aquí chega a proposta. Eu, se a señora Alcalde me permite e o resto de portavoces, pois, e máis que nada para pasar do dito ao feito, non? Pois emprazarvos a todos os que nos están escoitando e os que están aquí presentes. Temos unha concentración o día 1 de marzo ás 12 horas na fábrica de Brens. A seguinte será en Sabón. Irá percorrendo por outras empresas electrointensivas como pode ser Celsa Atlantic, Alcoa. Bon, pois, máis que nada, pois, darlle un pouco de seguimento a esta problemática que vai necesitar moito apoio e bueno, pois, empezarvos a estar aí, non? Para poder levar isto a cabo, para todo isto que se está impulsando, pois que teño apoio suficiente para que, bueno, xa sabemos quen o ten que amañar, pero nós tamén temos que demostrar responsabilidade, non? Son empresas moi importantes, tanto no concello como na comarca. Somos un pulmón moi importante para outras empresas e para o tecido industrial da zona. Entón, pois nada, darvos as grazas e creo que nada máis.
Continuamos entonces el orden del día del Pleno. Tenemos ahora asuntos de urgencia. La parte de control está primero dación de conta dos decretos e bandos ditados pola Alcaldía Presidencia de Asuntas de Goberno Local. Dase conta dos decretos ditados pola Alcaldía Presidencia dende o anterior pleno ordinario, corresponden aos números de inserción no libro 147 ou 384 do 2019, así como das actas da Xunta de Goberno Local dos días 9, 17, 23 e 30 de xaneiro do 2019. E rogos e preguntas, temos tres rogos do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, vos procurar, que creo que os perdí no medio de tanto papel. Desculpade. Xa está. Moitos foron os veciños e as veciñas que nos comunicaron nestas últimas semanas que se levaron a cabo diversas talas nos montes do concello. Bueno, ven sendo habitual nos últimos tempos este feito, non? Así mesmo a repoboación de eucaliptos en zonas patrimoniais protegidas. A maiores, os camiños veciñais públicos fican destrozados polo paso constante de tratores, camións e outra maquinaria pesada utilizada. É por iso que rogamos se nos conteste ao seguinte: cantas autorizacións de talas de madeira houve no concello nos últimos meses, a canto ascenden as fianzas depositadas e quen se fai cargo dos destrozos que provocan nos camiños públicos. E se non creen que habería que adoptar algunha medida seria para que deixen os camiños en perfecto estado, xa que logo volver ao seu estado original costa tamén cartos aos veciños e ás veciñas, non? E tamén se teñen algún coñecemento de plantacións de eucaliptos en algunha zona protegida por patrimonio. Eu creo que é un tema que nos debería de preocupar a todas e a todos. É evidente que todas e todos seguro que coñecemos sitios polos que pasan habitualmente. Eu sei que moitas veces é difícil que non haxa destrozos pola tipoloxía de máquina que utilizan, non? Pero que sí que é certo é que esas fianzas, se hai que facer unha modificación da ordenanza, pois haberá que ponerse a iso, pero sí que é verdade que esos destrozos despois teñen que ser recuperados na maioría dos casos polo propio concello. Entón eu creo que de algún xeito eso se debería de regular, non? Porque en moitos casos son lugares polos que pasa habitualmente xente, veciños e veciñas, non? E que hai que controlalo. A respecto de outra cuestión, outra pregunta que tamén presentamos, o seguinte, un rogo, e que ten a ver co almacenamento de gran, que xa temos comentado aquí máis veces, en 3 ou 4 ocasións, xa non me lembro, ou 5 ou 6, eu creo que son bastante repetitiva neste tema, pero creo que se deben de adoptar medidas con urxencia a este respecto. Eu teño aquí unhas fotografías que podo ensinar, pero teño as en formato digital porque estou francamente preocupada porque aí hai centros escolares, porque hai núcleos de poboación e porque se está facendo un almacenamento de gran masivo, por un lado, que caen, porque a veces son transxénicos no noso término municipal, por outro lado, eu non sei en que condicións de seguridade, sobre todo, e de sanidade se están facendo eses almacenamentos de gran, non sei cales son tampouco os riscos, incluso laborais, que poden correr as persoas que están ali se non hai un sistema de seguridade adecuado, e non sei que tipo de control está facendo o Concello de Arteixo a ese respecto, non? Pero o certo é que ali se produce unha nube de fume interesante, cando menos, por denominala de algún xeito, e que me gustaría tamén que se comentara todo iso, non? Desde a última sesión plenaria, que trámite realizou o Concello para regularizar a situación legal desas naves, e que se nos poden decir cales son as medidas de seguridade coas que contan, non? Por este motivo que xa comentei antes, xa houve un incendio aí, xa tiveron que acudir os bombeiros do Parque Comarcal, ten que haber unhas medidas de seguridade e, polo tanto, o Concello tamén, que sabe que eso se está producindo, ten que exixir que se cumpra a normativa, non? E, por último, era un rogo a respecto dun tema de seguridade que nos ten certamente preocupados e que tamén se lles deu traslado, non? É certo que últimamente hai como outras etapas, non sei se ten que ver con algo estacional, se eso está estudado, pero que si é certo que hai determinadas queixas, cando menos, e denuncias a respecto do tema de altercados varios
ademais de roubos en diversas zonas do Concello, pero tamén nos centros urbanos, máis alá de todas as denuncias que tamén hai por diversos trapicheos. Entón, eu sei que o Ministerio do Interior está publicando datos trimestrais e semestrais a este respecto. Os últimos creo que son no mes de xaneiro ou decembro, máis ou menos, puiden ver nos medios de comunicación e na propia página web. Mais descoñezo tamén cal é a situación a nivel de policía local ou se teñen outro coñecemento a respecto ou se falan nesas xuntas de seguridade nas que nós non estamos e das que descoñecemos cal é o seu funcionamento. E por isto rogamos que se nos aporten os datos dos últimos 6 meses e que se nos diga tamén, porque aquí xa se ten falado disto, cal é o número de efectivos e de patrullas por turno que hai a día de hoxe no cuartel da Garda Civil de Arteixo, porque eu sei que en algún momento, xa o temos comentado, sobre todo en horario nocturno, había un déficit importante de efectivos para facer as rondas tanto polo urbano como polo rural, que é bastante grande. Creo que en algún momento incluso só houve unha patrulla nocturna. Polo tanto, sí que nos gustaría que se nos comentase como está a nivel de efectivos e cales son os datos. Grazas. Buenos días a todos y a todas. Vamos a ver, con lo que a mí respecta, que es el tema de seguridad que me acabas de comentar, Silvia, tú ya sabes que, aunque no viniera al Pleno, yo te hubiese facilitado todos los datos que me hubieses pedido, porque creo que hasta ahora siempre he intentado colaborar tanto contigo como con el resto de los grupos políticos en todo lo que me habéis solicitado. Entonces voy a intentar decir lo más rápido posible todo esto que me preguntas. En primer lugar, desde la Policía Local, los datos que tenemos son todos entregados en la Junta Local de Seguridad que se crea con la subdelegada del Gobierno y con todos los cuerpos de seguridad del Estado, tanto Policía Nacional, Guardia Civil, Xunta de Galicia, etc. Entonces yo te puedo decir estos datos porque fueron también los de enero, que son los que puso el Ministerio del Interior también público, que son los mismos que tengo yo. Entonces yo te voy a dar los nuestros de aquí de Arteixo. Por denuncias en enero hubo 10, febrero 8, marzo 5, abril 10, mayo 11, junio 5, julio 11, agosto 13, septiembre 9, octubre 12, noviembre 10 y diciembre 10. En total hubo 114 denuncias en 2018 por atestados. En el 2017 había habido 133, por lo tanto, ahí tuvimos un descenso de un 16,6%. Los atestados instruidos por, mira, delitos contra la seguridad vial, 31. Por robo, hurto, 25, 16 el año anterior. Por extravío de documentación, 23. Contra el orden público, 14. Daños en vehículos, 8. Violencia de género, 7. Custodia de animales, 4. Lesiones, 2. Y otros diversos, 5. Denuncias administrativas que son tramitadas a su delegación de gobierno por la Policía Local, hubo 24. Por Ley de Seguridad Ciudadana, 11. Seguridad Privada, 7. Estupefacientes, 5. Y armas, 1. En cuanto a las incidencias, en los últimos 6 meses, reseñar que prácticamente todos los hechos delictivos más reseñables fueron solucionados y fueron resueltos. Se han concluido con identificación y detención de la gente. Mira, hubo un atraco en la peatonal de Arteixo, detenido. Hubo robos en interior de viviendas, detenido. Hubo robos en vehículos en torno de playas, lo de los surfistas, detenidos. Hubo robos en vehículos en zona de Villarrodís y Meicende, detenidos, que esto fue la semana pasada o hace 2 semanas. Por lo tanto, yo creo que tanto la Policía Local como la Guardia Civil en este sentido están trabajando muy bien. Yo los felicito porque todos estos problemas que están surgiendo de seguridad ciudadana los están resolviendo, se están deteniendo al personal. Ahora después ya es problema de la justicia. De que, oye, yo te detengo y a lo mejor mañana estás fuera, ya no es culpa de la policía, es culpa de los jueces que así lo determinan. En cuanto al número de patrullas y personal del puesto de la Guardia Civil de Arteixo, estos datos se tienen que pedir a la Comandancia de la Guardia Civil, o bien al Ministerio del Interior o a su delegación de gobierno, porque estos datos sí que no los puedo facilitar. Pues muchas gracias. Hola, bons días. A ver, o tema das naves de Vázquez Rei.
Abriu o expediente de disciplina en contra de Vázquez Rey, das dúas operadoras, tanto TMGA como Galigrain. Están na primeira fase, no que son o expediente informativo. Están notificados do día 20, do 20 deste mes, están recollidos os acuses de recibo, e agora é sencillamente o tran-tran do expediente de disciplina hasta onde cheguen. Ese é o que se fixo hasta ahora. Sobre el otro rogo que hizo en ese sentido, pues el Bloque Nacionalista Galego, sobre, bueno, distintas preguntas que hai aquí es... A pregunta primeira é cantas autorizacións de tala de madeira houbo no Concello nos últimos 12 meses e a canto ascende a fianza que depositan. Pois un pouco indicar que a concesión das autorizacións de corta de madeira é exclusiva da Administración Autonómica. Tamén as empresas de madeiras que realicen as cortas no Concello de Arteixo teñen a obriga de facer unha comunicación previa o mesmo ca finalidade da cal deben ser coñecedores esta actividades, posto que é susceptible de orixinar daños nos bens de titularidade municipal, como vostede tamén un pouco reflexou. No ano 2018 realizáronse un total de 55 comunicacións previas de cortas de madeira, 55, non? E logo nós temos a ordenanza fiscal número 15 do Concello de Arteixo que regula a tasa por depósito, carga e transporte de madeira de corta, referido ás cotas tributarias correspondente no seu artículo 5 e o tenor literal é o seguinte. Non leo a ordenanza, verdad? Non te falta. A pregunta número 2, quen se fai cargo dos destrozos que provocan nos camiños públicos é cando unha empresa madeireira fai unha comunicación de corta por parte do Departamento do Medio Ambiente, compróbese o estado dos vieiros que serán usados para a extracción da madeira, realizando un informe de situación dos mesmos. Despois de realizar a corta, vólvese normalmente a comprobar o estado das vías e infórmase ao respecto das desfeitas ocasionadas de ser o caso, non? De existir danos, dase conta ao Departamento de Bens, o cal procede a realizar a reclamación correspondiente á empresa da responsabilidade dos danos. Na pregunta número 3, non creen que habería que adoptar medidas serias para que deixen os camiños en perfecto estado, xa que logo volver ao seu estado original costa carto aos veciños e as veciñas. Dentro do Departamento de Medio Ambiente estáse a promover a aprobación da denominada Ordenanza Municipal Reguladora da Protección dos Camiños e Vías Públicas Municipais do Concello de Arteixo. Actualmente está en fase de borrador, non? O xecto desta ordenanza é a protección e conservación dos camiños e vías de titularidade municipal fronte a posibles danos que puderan ocasionar a realización de traballos relacionados con actividades forestais e outras análogas, non? Nesa ordenanza tamén se pretende establecer o réximen da comunicación previa que deberán presentar as empresas madeireiras, así como os requisitos e obrigas destas cada vez que pretendan realizar unha corta de madeira que pudera afectar a bens de titularidade municipal. Ademais, na ordenanza incluirase un réximen sancionador no que se definirán as posibles infraccións á mesma, así como as accións correspondentes. E a pregunta número 4, teñen coñecemento das plantacións de eucaliptos en zonas protegidas por patrimonio? Reiteramos, as autorizacións para realizar a realización de plantación forestais, de ser precisas, son concedidas exclusivamente pola autoridade forestal competente, Consellería de Medio Rural, cos informes preceptivos da Consellería de Cultura no caso de afectar a bens protegidos por patrimonio. As plantacións forestais non están suxeitas ao régimen de licencias municipais e administración local, neste caso carece de competencias ao respecto. Vale. Bueno, casi sen máis, quixéramos aproveitar porque a Federación Española de Municipios de Provincias pues presenta un asunto que é sobre o 15 aniversario dos atentados do 11M. Entón vou ler un pouco o texto para que, como nós vamos ter seguramente o seguinte pleno posteriormente o 11M, di así: El próximo día 11 de marzo se cumplirán 15 años desde aquel fatídico día en el que la barbarie y la sinrazón terrorista acabaron con la vida de 193 personas en Madrid, dejando un imborrable rastro de dolor en una ciudad y en un país entero. Un acto criminal condenado por instancias de todo el mundo a las que la FEGAN, a la FEMP y el movimiento municipalista se suman con un compromiso ya manifestado antes de aquel día y reafirmando desde entonces ante manifestaciones terroristas de cualquier naturaleza. Ahora
que es este 15º aniversario por estas víctimas, por todas las que lo fueron antes y por todas las que vinieron después. La FEN invita a los gobiernos locales españoles a manifestar de nuevo ese compromiso tal y como tantas veces lo hemos hecho, con la convocatoria de un simbólico minuto de silencio el día 11 a las 11 de la mañana. Estamos todos de acuerdo, ¿vale? Porque dice a las puertas del concello, de las puertas de los ayuntamientos y las casas consistoriales, en las plazas, un silencio simbólico al que también están llamados a participar ciudadanos y ciudadanas. El día 11 de marzo será el Día Europeo de las Víctimas del Terrorismo, un momento para honrar la memoria de los que ya no están, para mantener vivo su recuerdo y para reconocer que la democracia y su defensa son los únicos caminos hacia la libertad y los derechos de las personas. El minuto de silencio a las 11 del día 11 de marzo o cualquier otro acto de homenaje que tu corporación considere relevante para conmemorar todo lo contenido en esta jornada será la manifestación más clara de que los gobiernos locales, los que están a pie de calle con los ciudadanos, dicen no a cualquier tipo de violencia terrorista. En la confianza de esta propuesta, resulta de interés, recibe mi agradecimiento y mi saludo cordial. Abel Caballero es el presidente de la FEN. Entonces, convocaremos a todos los compañeros de corporación y todos los vecinos y vecinas que quieran asistir a que el próximo día 11 de marzo a las 11, enfrente a la Casa Consistorial, haremos un minuto de silencio. Nada más, muchas gracias y levantamos la sesión.